No partido, creo que os primeiros 25 minutos, 30, arrasamos, o sea, fixamos moi ben, conseguimos meter gol, foi un partido moi intenso. Despois, na primeira parte, os últimos 15 minutos ou así, como que nos despistamos, empezarnos a chegar, a crear ocasións, tuveron un penalti, que foi penalti, parou no Bruno Pío un paradón, e nada, acabou así o primeiro tempo, con algo de dudas, pero bueno, firmes. Ao segundo tempo tuvemos para rematar o partido bastantes ocasións, chegamos bastantes veces e les crearon o mellor unha ocasión ou dúas, como moito. Creo que foi un partido dominado hacia a nosa parte, non chegamos a marcar na segunda parte, pero bo partido do equipo. Sí, un pouco creo que a dinámica de todo o ano. Costanos moito facer gol, chegamos moitas veces e costanos metela, pero bueno, as ocasións témolas, traballamos ben, entrenamos ben e chegará. Sí, bueno, hoxe estamos collendo sensacións un pouco despois da Navidad, xogamos os 2 partidos, paramos, volver a xogar outro, pero bueno, volvimos xogar a casa que tiñamos ganas e o equipo ten que seguir, ten que luchar e chegar arriba.